O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. As embarcacións da Confraría de Aguiño deixaron estes días de acudir como acostumaban á zona do Carreiro para impedirlle realizar os seus traballos mariscadores de Ribeira, que traballan na zona na captura da navalla. O motivo, ao parecer, desta decisión ven provocada polo temor a que sexan sancionados por parte da Garda Civil. Se ante isto, aunque teñamos esta presión agora que vemos que a temos só é para nós, parece que non hai máis sitios onde haya conflitos no resto das cofradías ou da ría, pois entonces teremos que coller e tomar outras medidas, se non é por a parte de fondeo que creo que nos están quitando unha maneira de reflejar a nosa indignación estando fondeados, que creo que é algo normal e que a nosa arte de pesca ao día, se iso tampouco o podemos facer, que parece ser que non o facemos, ben, pois entonces teremos que ter medidas de outra maneira, o que non vamos a exceder nunca, e sea por mar, por terra ou por onde sea, nos vamos a intentar reivindicar e seguir facéndonos oír. Dende hai varios meses, os mariscadores de Aguiño manteñen un conflicto pola exclusividade deste banco marisqueiro. Dende o Pósito aguiñense seguen apelando a razóns históricas para defender a propiedade desta zona, unha das máis produtivas do Pósito. Un espazo que seguirán defendendo ao considerar que é seu. Nós queremos sempre un diálogo e queremos intentar solucionalo, pero nós, como vimos reivindicando desde sempre, nós que non podemos agora darlle cabida a que traballemos como eles queiran. Cando traballamos sempre da forma que traballamos, nadie nunca nos dixo nada, sempre estuvemos traballando na mesma zona onde queremos seguir estando, sempre vigilamos, sembramos e traballamos aí por histórico, estou che falando, desde aí cerca de 40 anos, creo que iso que ten unha razón de ser, non é hora de decir de punta de machada, de decir pois agora non traballades aí porque agora ven Ribeiro ou vento da ría. Nos próximos días teñen previsto manter unha reunión para tratar de acordar as medidas de presión a realizar a partir de agora. O que si teñen claro é que seguirán defendendo esta zona como súa. Estamos mirando as nosas expectativas e o que podemos facer. Cara agora ao fin de semana, xuntarei a xente da nosa directiva, veremos que a nosa xente o resto dos mariscadores e mariñeiros e veremos o que vamos a tomar hacia ahora en adiante, sea dunha maneira ou sea de outra. O que si podo asegurar é que non vamos a estar parados. O da festa do Percebe falouse de todo un pouco. A nosa festa do Percebe, quero aclarar dunha vez por todas, que nós non facemos a festa do Percebe non por a presión que queiramos meterlle nin á Consellería, que non creo que lle importe tanto unha festa do Percebe, a non ser por o noso propio beneficio de demandar o produto, senón é máis que nada de que a ti cando che quita unha propiedade que é túa desde hai 40 anos e despois che din que non é túa, o sea que é de toda a ría, ou de que Ribeira fai o que lle dá a gana, ou que che chegan aquí unha patrullera ocupando a mitad da playa da Guardia Civil ou 3 ou 4 efectivos aquí de seguridade, entonces ti dis, pero que é isto? Entonces, claro, nese caso a xente está tan indignada que entonces non quer saber nada de festas. Non é realmente o problema sea dado pola presión, senón que máis que nada é dado de que a xente está tan indignada e ve que non lle fan caso de unha maneira e ten que estar perdendo días de traballo, porque nós queremos recordar que non traballamos con sueldo, nós traballamos do que vamos ao mar, cando non vamos ao mar non ganamos nada, e nós temos que pagar todo o que hai que pagar. Entón a xente non está para facer unha festa, é para invitar a quen hai que invitar e ao mesmo tempo para rirse cara a xente cando teñen un conflito como este é o que lle ten que chegar.
A veda da centola e do boi na costa que vai desde Cabo Corrubedo ata Cabo Estaca de Bares e desde Estaca de Bares ata o río Eo comezará pasado mañá, sábado, e rematará o vindeiro 27 de novembro na Coruña e o 4 de decembro en Lugo. Así o especifica a resolución pola que se aproba o plan de xestión destas especies para a campaña 2016-2017. No caso da parte que vai desde Cabo Corrubedo ata Guarda, na provincia de Pontevedra, a veda iniciouse o pasado 4 de xuño. O período de veda significa que queda expresamente prohibida a captura destas especies para todas as embarcacións con artes menores e con porto base na nosa comunidade, e tamén para aquelas que tendo porto base noutras comunidades teñan permisos especiais de pesca para faenar en augas galegas. A partir do 1 de xullo ábrese a extracción da nécora e do lumbrigante en toda Galicia, que permanecerá autorizada ata o vindeiro 31 de decembro. Arredor desa data publicarase no Diario Oficial de Galicia o Plan Xeral de Explotación Marisqueira para 2017, que fixará a veda do ano que ven. A nova planta de biomasa de Ence instalarase finalmente en Pontevedra. A empresa comezará a construción este mesmo ano nos terreos da factoría en Lourizán. Polo de momento xa se están a realizar os trámites para actualizar a súa autorización ambiental integrada e o plan supramunicipal. 74 millones de euros. Nosotros fuimos adjudicatarios, ¿no?, hace 6 meses de una licencia para una planta de 40 megavatios, ¿no?, y creemos que donde hay que hacerla es aquí, ¿no? Y entonces pues estamos haciendo toda la tramitación administrativa para poder hacerla aquí, la queremos hacer aquí. Esta planta está recollida no pacto que esta tarde asinou a empresa coa Xunta, un documento no que se comprometen a investir 193 millóns de euros na comarca de Pontevedra e Galicia nos vindeiros 4 anos. É claro testemunho dese compromiso, do compromiso de Ence con Pontevedra, con Galicia, con súa xente, con medio ambiente e con desenvolvemento económico e a creación de emprego. Segundo o asinado, o compromiso non é só ambiental, inclúe melloras paisaxísticas e na fábrica por máis de 30 millóns de euros, a construción dun campo de fútbol preto de Lourizán e 15 millóns de euros para mellorar a depuradora de Os Praceres. Solicitámoslle a Ence non só o estrito cumprimento da legislación vixente en materia ambiental, algo polo que velamos, obviamente, continuamente, sino tamén a necesidade de que vaya un paso máis aló e que intensifique as súas actuacións en favor da sostenibilidade e en favor do desenvolvemento económico da zona. Ence tamén quere converter o Pazo de Lourizán no seu centro de investigación con 10 millóns de euros, aínda que dependerá da autorización da Deputación de Pontevedra titular do edificio. Ademais, nos vindeiros meses asinarán un novo convenio, polo que a empresa destinará case 3 millóns de euros anuais durante os 60 anos da concesión a actuacións de carácter social, cultural e deportivo nos concellos de Marín, Pontevedra e Poio. Os investimentos se van a facer esa cantidade para fins económicos, sociais, culturais, deportivos. Ence vai aportar, nós o que facemos é unha invitación a estes administracións para que entre todos acordemos ese uso. Será a responsabilidade deles decir si queren implicarse nesa distribución, implicarse nese uso acordado entre todos ou non. Segundo aseguraron dende a Pasteira, estes investimentos suporán a creación dun mínimo de 80 postos de traballo directos e indirectos. O compromiso de Ence de investir 193 millóns de euros en Pontevedra e en Galicia nos vindeiros 4 anos non convence ao alcalde da capital. E nós queremos recuperar a ría. A mí non me vale ningún pacto ambiental, non me vale ninguna teórica inversión productiva, improductiva, nin nada, porque nós vamos a seguir loitando. A intención de Miguel Anxo Fernández Lores e do seu equipo é esgotar todos os mecanismos legais para que a factoría abandone Lourizán. De feito, na sesión plenaria deste venres levarán o recurso contra a prórroga de 60 anos. Eles siguen coa súa teima e nós seguiremos coa nosa, non? Utilizaremos todos os recursos, pero a mí non me van a convencer con avalorios, O rexedor mantén a súa aposta polo traslado da compañía, como xa sucedeu en moitos lugares de España, e advertiu de que as promesas non van mudar a súa postura. Vexo un intento de comprar vontades e de convencer as administracións. Parece ser que o Partido Popular xa está convencido, pero eu agardo que as outras forzas políticas
polo menos formalmente, e hasta ahora pues, non estamos convencidos e representamos unha parte moi importante, eu creo que claramente mayoritaria da sociedade. Non? Para Fernández Lores, que a Xunta asinará onte este convenio é unha manobra de cara ás eleccións autonómicas, unha postura que comparte o vicepresidente da Deputación, a que Ence proporá restaurar o Pazo de Lourizán para convertelo nun centro de investigación. Eu entendo exactamente en clave de campaña electoral, bueno, tanto é así que incluso se fai unha falta de respeto do calibre de dicir que no, ahora vamos a mandar aos concellos de arredor por se acaso teñen a ben. Non vamos a facer nada, pero entón xa vamos a liar a ver se é a Deputación ou se é o Concello ou se é non sei canto que non deixa. No futuro, xa, cando no futuro non fagamos nada, xa vamos buscando alguén que botarlle a culpa. Mosquera recordou que actualmente o Pazo, aínda que é de titularidade provincial, está a ser xestionado pola Xunta de Galicia, polo que non precisarían da autorización da Deputación para realizar os traballos recollidos no acordo con Ence. O mal estado que presentaba a Rede Xeral de Saneamento no municipio fixo que o goberno presidido por María Xosé Alfonso o puxera como unha das súas principais prioridades, o supoñera un grave impacto medioambiental para a ría e tamén para o importante sector marisqueiro do concello. Neste sentido, ao longo deste último ano, á fronte da alcaldía, realizáronse importantes actuacións nesta materia. Dúas das últimas foron a posta en funcionamento do pozo de bombeo da Alameda de Esteiro e tamén o de Tal de Abaixo. A intención do goberno local é que en breve entre tamén en servizo o de Cabanas. Xa en meses anteriores levouse tamén a cabo o arranxo dos pozos no lugares de Xantoque e a Formilla, así como a revisión e posta a punto de todos os demais pozos do municipio. A alcaldesa confía tamén en poder iniciar nos vindeiros meses as obras de saneamento no lugar da Rocha, cun orzamento de máis de 283.000 euros e un prazo de execución de 6 meses. Cando chegamos ao goberno municipal hai un ano e moi pouquiño, nos atopamos, por exemplo, con que entre Esteiro e Tal só funcionaban 2 pozos de bombeo dos 7 que hai. Entón agora se puseron en marcha xa 4, o concelleiro de obras traballando deu posto en marcha 4 das estacións de bombeo que estaban paradas e unha que vai a ser posta agora de xeito inminente nestos días que estamos. Eso significa que unha gran cantidade de auga sen depurar vai a deixar de ir a nosa ría e vai a pasar pola depuradora, pola EDAR de Esteiro, o cual ten unha incidencia importante na calidade das augas da nosa ría, co que iso significa para Muros e para a comarca, non? E logo hai outros pozos de bombeo como o do Furón, que tamén estaba variado, que está completamente arranxado, e avances no arreglo de Valdexería, do Castillo e de San Francisco, por exemplo, non? Parécenos desos traballos que non se ven, pero que son moi importantes pola incidencia que teñen, insisto, na actividade económica. Estamos en Muros, onde a actividade marisqueira e pesqueira é fundamental e é dunha incidencia enorme na actividade económica do concello e da comarca. Entón, bueno, estamos moi satisfeitos con ese traballo e, insisto, é algo que non se ve a simple vista, pero que é tan importante como unha obra que sea moi vistosa e que se vexa. O presidente de Portos de Galicia estivo este mércores na Illa de Arousa para comprobar in situ como avanzan as obras no paseo de O Cantiño, unha acción coa que o ente autonómico pretende dar resposta a unha antiga demanda do Concello para mellorar a seguridade viaria neste emprazamento. Nas últimas semanas fixemos unha serie de laburas de mantemento no paseo do Cantiño, como podes contemplar, chorreo, pintado de unha serie de elementos. Me parece que tamén iba incluído algún tema de... Ahora non me lembro moi ben, pero bueno, había unha actuación tamén que tiña que ver con non recordo. Coa rampa, efectivamente, sí. Sí, xusto. E había unha habilitación dunha rampa para discapacitados, para persoas con discapacidade, que facía falta e así se fixo. Esa actuación e esta, bueno, pois eu non me lembro exactamente, pero debían ser, me parece que son 40.000 euros o pavimentado que hoxe nos trae aquí. Unhas obras de mellora que, segundo palabras do alcalde da illa, eran moi necesarias e esperadas. Estas eran unhas obras moi necesarias e moi demandadas no pobo de Illa de Arousa, que en Portos acometeu pois nesta rehabilitación do paseo marítimo de Cantiño e
e tamén agora co cambio ou renovación do aglomerado da zona da calzada que discorre por zona portuaria, e tamén esa elaboración de lombos de reductores de velocidade que son altamente demandados polos veciños e veciñas da zona, sobre todo os que viven pola zona, pois pola alta afluencia de tráfico que ten, que se incrementa exponencialmente na época estival coa visita de turistas. Ademais, o presidente de Portos, José Juan Durán, aproveitou a súa visita á Illa de Arousa para anunciar unha ampliación da lonxa promovida pola Consellería de Mar por un importe que xira en torno aos 300.000 euros. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Varios clubs náuticos do norte de España, entre os que se atopan Muros e Pobra do Caramiñal, agrupados no colectivo North Marine, promoven esta nova ruta marítima a Santiago, que se suma a xa existentes do camiño francés, o inglés ou o portugués. Aqueles barcos participantes poderán ademais facerse coa Compostela, o único requisito cubrir ao menos unhas 100 millas de navegación a vela, comparadas en varios dos clubs adheridos a esta iniciativa de Navega o Camiño, e realizar o último tramo do camiño dende o Monte do Gozo ata a Catedral. Es una iniciativa que, si bien no es que sea pionera en cuanto ya se han hecho acciones puntuales con anterioridad, pero sí tiene una singularidad muy importante, que es la de su carácter permanente. Es decir, que de esta manera vamos a abrir una nueva ruta, en este caso marítima, para que se unirá a los caminos ya existentes por tierra para llegar a Santiago de Compostela y conseguir la Compostela y hacer un camino hasta Santiago de Compostela, en este caso por mar. Las condiciones para hacer el camino pues son muy sencillas. El navegante va a tener que hacer un total de 100 millas, que son unos 200 kilómetros, pasando a lo que sería por tierra, por mar. Y va a tener que ir parando en aquellas ciudades costeras, donde haya puertos deportivos, que estén inscritos en la red de Normarinas, en la red de Marinas del Norte. En el caso de Galicia, actualmente son 4, entre las que aquí nos encontramos Muros y a Pobra, y también estarán en la parte norte Viveiro y Coruña. Como es Düsseldorf, Londres, París, La Rochelle, sobre todo en Düsseldorf, en Alemania, se gestionó el tema de esta asociación, sobre todo lo de Navega el Camino con el DEAN, que se gestionó después, y vimos lo importante y lo receptivo que era la gente extranjera con este tema. Muy receptivos, es que preguntaban, incluso por zonas costeras, que nosotros ahora, como estamos hablando de Muros, Puebla, que tanto interés le tienen. Entonces, a partir de ahí, creo que esto va a ser una proyección añadida a todo el interés que tiene la gente de fuera. Y ahí creo que va a valorarse positivamente, muy positivamente. El apoyo de sus concellos, como estamos hablando, fundamental, fundamental para la gestión. Dende os concellos de Muros e a Pobra do Caramiñal valoraron moi positivamente esta iniciativa que ven de poñerse en marcha, xa que de seguro aumentará os tránsitos de barcos ás dúas localidades, especialmente no verán. No caso de Muros é especialmente importante porque é un complemento perfecto a outra iniciativa que se está intentando, que é oficializar o camiño por terra de Muros a Santiago. Hai varias persoas e colectivos traballando intensamente arreo para chegar a esta oficialización e este camiño por mar de Navega o Camiño é un complemento perfecto para esta outra iniciativa. No caso de Navega ao Mar estamos falando de unha actividade que conxuga, coordina o ámbito mariñeiro, que no caso de Muros é especial por ser Muros coa tradición mariñeira que ten, co cultural e turístico. Entón, bueno, se en algún sitio é especialmente acaído algo así, é en Muros, polo que significa. Desde Nos Pobra, desde a nosa política, pensamos que hai que fomentar, desde logo, todo o que ten que ver co deporte da vela, co mar. Sería absurdo non facelo, unha das potenciais turísticas que temos nas rías de Galicia e que hai que darlle os máximos servicios á ciudadanía para que poda realmente disfrutar dese uso. E tamén temos pois o Camiño de Santiago, que realmente vemos como se está potenciando de distintas maneiras e temos pois outra posibilidad que é a través da vía marítima e que é moi recomendable facer,
O fluxo turístico que pode chegar por esa vía, pois, o iremos avaliando ao longo do tempo, pero é unha posibilidade que había que potenciar. A pesar de que na iniciativa participan só clubs do País Vasco, Cantabria, Asturias e Galicia, agrupados no colectivo North Marín, a intención pasa porque se vayan sumando o maior número de instalacións portuarias posibles, non só do norte de España, senón tamén náuticos franceses e ingleses, entre outros. As xornadas que buscan integrar as persoas con discapacidade nos deportes acuáticos desenvolveránse entre o 6 e o 9 de xullo. Inclúen actividades como a vela, a motonáutica e o turismo pola ría, todo en embarcacións adaptadas e accesibles. Pódese conducir con un simple joystick ou incluso temos visto en algúns países que fan adaptacións para que se tripule como se fora unha silla de rodas eléctrica, movendo solamente a boca. Esas son as posibilidades que ten esta embarcación, que é insumergible, é unha embarcación totalmente segura, aínda que se ve pequena, é unha embarcación cunha seguridade ao 100%. Como novidade respecto do ano pasado, o sábado día 9 celebrarase o Trofeo de Slalom Integrado. É unha competición non é nin de velocidade nin de nada, é de habilidade na embarcación. Se pon un circuito con unhas boias, a tripulación consiste de unha persona con discapacidade e unha persona sin discapacidade. Pretendemos que sea integrado. Entón, a persona con discapacidade sempre é a que leva o que é o manexo da embarcación, o motor. E a persona sin discapacidade vai colaborar en determinadas probas de habilidade na embarcación. Unha das probas que se suele facer é un salvavidas sujeto a unha boia, tes que parar, facer como se fora un rescate dunha persona a agua, subila o salvavidas á embarcación, depositalo, facer unha proba de fondeo. As xornadas organizadas pola Asociación Ámbar e o Club Adecodea son unha mostra máis da aposta de Boiro pola promoción de actividades de integración. Un proxecto integrador, tamén terapéutico, educativo, para amosar as habilidades e as potencialidades que estas persoas teñen, porque estas persoas teñen habilidades, teñen potencialidades e poden dar algo e aportar algo á sociedade en xeral, como no deporte. Desde que Pepe Barrio e Ámbar nos presentaron este proxecto no Concello de Boiro, pois como non podía ser de outra maneira, o Concello de Boiro está en eso, como en outras actividades que hemos ampliado en servicios sociales. Juan José Dieste destacou tamén a oportunidade das familias dos participantes para desfrutar deses días da nosa ría e o noso entorno e animou a todos os interesados a apuntarse. Ademais de coñecer esas disciplinas deportivas nas xornadas náuticas, o máis importante é que a xente teña esa visión de que é un máis na sociedade, que non é un diferente. Moitas veces cometemos o erro de nós buscar que nos vexan como un diferente. Dentro do que é a miña apreciación, nós temos que facer un esforzo, a sociedade tamén, pero nós tamén temos que facer ese esforzo porque nos vexan como outro máis. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.